¿Qué tal, Miguel? Leticia Chasca de Nacope. Que no cojas un resfriado, ¿no? Porque tal y como está la defensa, que estáis en cuadro, además apercibidos de sanción, ¿cómo ves tú la cosa? Bos días, Leticia. Bueno, cousas normales que van pasando durante a tempada. A verdade é que sí, que agora neste momento pois coas lesións que xa tiñamos de Escu e de Chimo, e agora, bueno, co tema de Lucas, sí que é certo que nos últimos partidos estamos tendo algún contratempo. Nada, empuxar máis os que estamos, tratar de coidarnos o máximo posible, de entrenar, de facer o descanso como toca, e estar preparados, que sabemos que quedan partidos importantes agora antes do parón do Nadal, e queremos estar os máximos dispoñibles posibles. No caso de Lucas, como está? Para canto pode ser a cousa? Bueno, de momento non sabemos, parece que non vai ser nada grave, están facéndolle probas, bueno, supoño que nos dirán agora durante esta semana o alcance, sabremos o alcance, pero bueno, a priori son cousas pequenas, esperemos que poda estar disponible o antes posible, vamos. Eso, en principio, o tempo que non este a Lucas, parece que vai levar a Loureiro de novo lateral dereito. Ti a gusto en calquera demarcación, supoño. Sí, díxeno en diversas entrevistas, e sempre que me preguntades, eu intento adaptarme a calquer posición da defensa que me toque, donde o míster decida en función de cada partido, do que sea necesario, das características dos rivais, estou a gusto aí tamén, non? Ao final é unha posición que é a máis habitual, que levo facendo máis tempo durante a miña carreira, e, bueno, sin problema ningún, é donde o equipo necesite, non? Claro, eso parece un pouco que chama a atención, porque aquí no Depor a xente parece que di Loureiro ten que estar aí no centro da defensa, pero realmente ti teis moitísima experiencia no lateral, de feito, como deis, gran parte da túa carreira. Sí, a verdade é que a maior parte da miña carreira xoguei de lateral. É certo que o fútbol vai evolucionando, e os perfis dos futbolistas, pois eu sempre fui un xogador máis ben defensivo, e, bueno, dependendo do que o míster queira, e coa idea que ten Antonio, pero sí que con el participei moitísimas veces tamén en Huesca nesa posición que estaba cubrindo ahora Lucas, e xa che digo, sí que nos últimos anos pois sí que veño participando tamén máis de central, adaptándome e intentando, bueno, mellorar nos aspectos que ao mellor son máis diferentes de cada unha desas posicións, e a verdade é que contento tamén por ter esa sensación de poder adaptarme a diferentes posicións. Que tal, Miguel? Adrián da Cadena SER, moi boas. Como cambia ese rol, esas facetas, tamén a relación e o que teñen que facer os compañeros, non? En función de que xogue un lateral ou outro. Como foi esa adaptación sobre a marcha outro día? Bueno, contanos. Bos días, Adrián. Bueno, para min sí que cando estou por fora ou cando che toca participar de lateral, pois sí que teño que tratar de... Cando xogo de central necesito ter máis calma, non? Si que pararme, intentar estar máis tranquilo para tomar mellores decisións. Ao final tes máis tempo a pelota nos teus pés, bueno, eres dos primeiros xogadores polos que pasa o balón, e si que necesitas máis tranquilidade ou máis calma para elixir ben, para tomar as decisións correctas. Bueno, é certo que a posición no lateral, pois, quizás ten máis exixencia a nivel físico, e si que, bueno, tes que liberarte un pouco máis e atreverte a facer máis cousas con balón, e non ter tanta mentalidade defensiva, por así decirlo, ou, bueno, dependendo de como sexa o partido tamén, evidentemente, cos matices dos que sempre falo, pero sí que, bueno, esas dúas cousas son as que a priori teño que ter na cabeza cando me toca participar nunha ou noutra, non? Para poder adaptarme o máis rápido posible, sobre todo se me toca o cambio dentro dun mesmo partido, non? Pero xa che digo que, como comentaba antes, estou cómodo, é algo que veño facendo últimamente. E agora nesa zaga é unha cuestión numérica, non? Favas contadas, como se suele decir, pois sodes 4 e hai esas opcións, en principio, si nos confirmas eso, que Lucas non ten para tanto. Pero que consello lle das ti, por exemplo, pois a Daniel, en este caso, que volve a ter esa oportunidade, que tamén se require calma, que é un canteirán, ti coñeces ben, que pasou pola titularidade, despois a suplencia, e, bueno, pois agora volve a estar aí nesa posición de privilexio, non? Que consello lle das e como ves? Bueno, consello ningún, que siga traballando igual que o está facendo, como facemos todos os compañeros. Creo que Dani está facendo unha temporada moi boa, o outro día fixe un partido increíble, e, bueno, o míster é o que toma as decisións, e xa che digo, tamén Antonio gustalle intervir moito, en función tamén do que vexa en cada partido, do que el crea que necesite, das nosas características, das características dos rivais, e en función deso, pois toma decisións. Pero creo que a campaña de Dani está sendo fantástica, creo que o está facendo moi ben,
ben e o traballo diario é moi bo, non? Entonces creo que o outro día fixe un partidazo, que dá un pase de gol que é moi importante no partido, que nos dá os 3 puntos e nada, estamos super contentos todos co rendemento de toda a xente que temos no equipo. Bueno, non pode ser de outra maneira. Xa falamos de ti, falamos de Dani, falamos do equipo tamén. Que conclusión sacas a estas alturas da película? Un tercio xa da Liga, o Depor está en unha situación inmellorable. Bueno, a ver que ocorre hoxe con ese partido aplazado, pero é unha posición tremenda. Como valoras, non? Cales son os puntos fuertes e onde crees que está a mellora deste equipo? En tan cedo, insisto, do calendario, pero bueno, xa é un tercio da Liga, non? Bueno, pues tratar de poñer moi en valor o que estamos facendo, porque é moi complicado e hai que ser consciente. Bueno, cada semana penso que temos unha proba deso, non? Da dificultade, do que costa gañar un partido nesta categoría, e penso que despois de cada partido, cada vez que conseguimos a vitoria, ahora que levamos esta racha tan boa, pois hai que darlle moito valor, hai que, bueno, eso creo que reforza moito o grupo, hai que celebrar cando se gaña, porque creo que é moi difícil, creo que é unha cuestión de moi complicada acadar esa regularidade e acadar, bueno, esa boa xeira que vimos tendo ahora. Bueno, para min eso é o máis importante, non? Creo que darlle valor ao grupo, ao traballo que está facendo o equipo, e creo que o traballo no día a día é fantástico e estáse vendo reflexado, non? Queremos seguir nesa liña. Que tal, Miguel? Sí que ben certo que comentas, os números están aí unha realidade. Ou tamén outra realidade nos últimos partidos é que o equipo non domina os partidos, pero acaba gañando con esa pegada. Como valorades eso? Moitas veces se comenta eso na rúa, non? O feito de que cando o equipo empece a xogar mellor, os resultados serán mellores, ou o mellor eso non lle dá ao equipo para mellor manterse aí. Como vedes e como analizades? Bos días, Javi. Bueno, eu penso que tamén é máis unha sensación. Eu non creo que os rivais teñan esa mesma sensación cando xogan contra nós, de que non teñamos os partidos controlados. Eu penso que somos un equipo que podemos adaptarnos a diferentes tipos de partido, valga a redundancia. Penso que temos moitas armas, podemos adaptarnos a un partido non ter a pelota e ainda así ser moi perigosos pola xente que temos arriba, que é moi determinante, que pode sair ao contraataque moi rápido. Penso que podemos ser capaces tamén de dominar certos partidos, pero bueno, eu creo que tamén queda un pouco esa sensación, ao mellor porque terminas o partido do outro día que ao final tocache defender, pero creo que é algo natural nesta categoría e creo que é algo que imos ter que facer moitas máis veces, non? E creo que tamén esa maneira, esa forma de gañar, pois tamén reforza o equipo, reforza tamén un pouco esa sensación de que tamén somos capaces de sufrir cando toca, de xuntarnos, de pasar os momentos malos, e ao longo dunha temporada eu creo que eso é fundamental, non? Tamén a nivel, xa non a nivel de cada partido, sino a nivel máis de filosofía, de cultura de equipo, e creo que é algo que nos axuda moito, que nos reforza, que temos moi claro, non? Creo que os partidos están máis controlados do que ao mellor pode dar a sensación pola pregunta que ti me fas, non? Outro día xogades en Córdoba, coñeces ben o ambiente do Arcángel. Agora chegares a outro campo tamén quente como Belmonte. Como ves o partido? É un rival que en canto a nomes é un equipo tamén importante que está en mitad de táboa. Sí. Penso que é un partido moi perigoso tamén, un partido difícil, un campo complicado, como dis ti, o Belmonte, igual que foi o Arcángel, non? Creo que é un equipo tamén que te compromete moito, porque creo que ten individualidades moi boas, que bueno, é un equipo pensado para pelear por todo. Bueno, sabemos o difícil que vai ser, o que nos imos a topar, bueno, con moitísimas gañas de manter esta boa dinámica, sabendo, bueno, que temos as posibilidades de competir o partido, de gañar, e a eso imos ir ali, non? Hola, bos días, Miguel, de Regueiro Deporte. Antes comentaba o meu compañero Adrián sobre Dani Barcia. Eu queria che preguntar por Damián e Samu. Por exemplo, no caso de Samu, xogou moito na pretempada, ahora ainda non tuvo oportunidades. Como se estás vendo tú como canteirán, que sabes o complicado que é dar ese salto e chegar ao primeiro equipo? Como os ves e se crees que podrían estar listos para xogar se necesario por estes problemas que estás tendo na defensa? Grazas. Bos días, Celtia. Pois a verdade é que desde que cheguei aquí quedei moi sorprendido, non? Co nivel de toda a xente que sube do Fabril. Penso que
se están facendo as cousas moi ben desde abaixo e que o nivel dos rapaces do Fabril é fantástico. Cada vez que entrenan con nós, que sempre temos rapaces entrenando todos os días, Damián e Samu son dos que máis participan e, bueno, demostran un nivel fantástico, o equipo está moi ben tamén na súa competición, xa che digo, creo que nos entrenos están facendo fantástico, na pretempada tamén estuveron a un nivel moi bo, creo que están preparados para axudar e para cando o míster necesite botar man deles, pues, para dar o nivel, non? Estou convencido. Sí, Sergio. Hola Miguel, ¿qué tal? Me voy a Sergio González para Radio Marca. Quero preguntarte un pouco polo míster, por Antonio. Estades agora nun bo momento, con esas victorias consecutivas, tamén antes pasastedes por esa mala xeira de resultados. Como ves ao míster? Se estivo mellor algo intranquilo por esos malos resultados? Cales son un pouco as diferencias que ves nel agora en eses diferentes momentos da tempada? Bos días, Sergio. Bueno, eses momentos, eu creo que os que levamos tempo na categoría e os que o míster ten unha experiencia moi dilatada, tanto como futbolista como entrenador, penso que sabe do que vai esta liga mellor que nadie. Bueno, eses momentos hai que pasalos, son normales. Penso que o máis importante é a maneira na que consegues pasalos, non? Creo que conseguimos manter a calma, esa tranquilidade, el tamén nos transmitiu esa confianza, esa calma, e o equipo creo que soubo estar xunto, que soubo pasar eses momentos, conseguir esa vitoria importante en Zaragoza que nos dou esa tranquilidade para poder encadear agora estes partidos gañando. E bueno, evidentemente os bons resultados sempre reforzan tanto o equipo como a figura do míster, pero xa che digo, creo que sempre desde dentro percibimos esa tranquilidade pola súa parte, esa confianza, e así ten que seguir sendo durante toda a temporada, non? Creo que temos todos moi claro cal é o camiño, que el non lo marcouno desde o primeiro día, e creo que está moi claro, non? Esa exixencia, ese compromiso, ese traballo diario, e que el é o que leva por bandeira, e creo que nós que o collemos moi ben e que o temos moi grabado, non?